Pois así foi a 8ª semana da preparación da Maratón de Sevilla, guiada por Ricardo Torrescusa. Luns tocou descanso porque non había quen se botase fora da casa polo temporal que había. Martes, series, con 4 km de quecemento, máis 12 por 1 km, recuperando 1 minuto, máis 2 km para soltar. Mércores, 70 minutos de rodaxe. Xoves, tocaron series, con 15 minutos de quecemento, máis 4 por 4 km, recuperando 3 minutos, máis 10 minutos para soltar. Na metade das series tiven que parar un momento, porque me estaba caendo unha granizada increíble, era inviable correr. Venres, 60 minutos de rodaxe, que acabaron sendo 50 porque me empezou a caer os tronos encima miña e non me facía moita gracia. Sábado, 50 minutos de rodaxe e xa o domingo, tirada larga de 32 km. Acabándose a semana con 110 km, dura semana polo tempo que fixo, que me obrigou a descansar, parar ou reducir adestramentos. E en canto a sensacións, bastante ben, a tirada sin problemas, aínda que si tiven un pequeno susto o mércores entre o Aquiles e o sóleo, que me estaba dando aí un pouco problemas, pero xa todo recuperado. A pola 9ª semana e penúltima.